Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores, imos coa información. Estamos na radio, na televisión de Cerceda, tamén se queren por internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda, na nosa web rtvcerceda.com, co informativo de hoxe, martes día 5 do mes de maio. Falaremosles hoxe, pois, de a carreira solidaria os 11 nas vías, que vai a ser este fin de semana, este sábado, e xa hai 701 anotados. Falaremos tamén da excursión a Sevilla e a Cádiz, que esta semana pecha o plazo para inscribirse. Falaremos da festa da terceira idade, que tamén xa van moitas persoas inscritas e que vai a ser a finais deste mes, así como de o novo parque infantil no Piñeiro. Estivemos ali e miraremos e escoitaremos o alcalde falándonos del. Falaremos das axudas á natalidade que se convocaron e da carreira de obstáculos Poseidon Race, que será a próxima semana. Será o día 16 de maio tamén con casi 800 inscritos. A ITV de Turismo se pode pasar esta semana aquí en Cerceda. Tamén abriu o plazo para renovar plaza na escola, ou mellor dito, para renovar plaza nos cursiños de natación para aqueles que queiran manter día e hora. E tamén falaremos de obras que a DIF está facendo na estación de Cerceda Meirama. Falaremos da limpeza de fincas para prevenir incendios e no tempo das previsións para mañán que siguen sendo de inestabilidade con nubes, claros, temperaturas tirando a baixas e posibilidade de algunha precipitación. Falamos da carreira solidaria aos 11 das vías que organiza o Concello de Cerceda e que a día de hoxe ten 701 anotados entre todas as modalidades. Xa está pechada as anotacións para a carreira de 11 kilómetros. Todo elo será o sábado 9 de maio, organizado, como decíamos, polo Concello de Cerceda, coa colaboración da Federación Galega de Atletismo e do Clube Atlética Silva e tamén do albergue da estación de Cerceda Queixas. As inscripcións, como decimos, xa pecharon en canto o que é as carreiras, tanto a carreira de 11 kilómetros, que consta de tramos de terra e de asfalto e que terá ademais premios en metálico para os 3 primeiros clasificados. Aí xa pechou o prazo, así como as diferentes carreiras nas edades desde os juniors hasta os máis pequenos. O que si ten aberto aínda o prazo é a andaina. A andaina non pechará ata o último día, ata o día anterior. Unha andaina non competitiva de 5 km baixo o lema Un paseo pola vía. Lembren que tamén haberá diversas probas adaptadas para categorías de menores de edade. As inscricións para a andaina, que é o que queda aínda aberto, poden facelas na pasarela de pago carreirasgalegas.com. Aí é a andaina, que ten un coste de €1 que será doado íntegramente para a asociación ASANOG, que é unha asociación sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral a familias con menores diagnosticados de cancro. E lembren que a carreira que xa está pechada, de 11 kilómetros, o precio era €6 que tamén van a aportar para esa asociación. En calquera caso, todo preparado para este próximo sábado, día 9 de maio, que ven, e son, en principio, xa 701 as persoas anotadas para disfrutar desta carreira. Cambiamos de tema, falamosles agora en este caso, a excursión que o Concello de Cerceda programou a Sevilla e a Cádiz, que vai a ser xa no mes de outubro, os días 16, 17, 18, 19 e 20 de outubro. Eses serán os días desa excursión a Sevilla e a Cádiz, que ten o prazo aberto para poder anotarse. Teñen que facelo anotándose na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou por teléfono, marcando 981 68 60 68. E dicirlle que, en canto a excursión, van a visitar principalmente a cidade de Sevilla e tamén a cidade de Cádiz, ademais de Chipiona ou o Rocío. Van a estar nun hotel Senator Spa
e, ademais, incluye o avión, as viaxes en autocar, con guías de viaxe, seguros, etc. A inscripción vai a estar aberta ata este próximo venres, día 8 de maio, sería o último día. O precio por persoa é de 700 euros. Para anotarse, hai que facelo, como decíamos, presencialmente na terceira planta do Concello, ou poden facelo tamén a través de algún formulario que atoparán na páxina web municipal, ou se teñen calquera dúbida, chamar ao 981 68 60 68. En canto á festa social, a festa da terceira idade de Cerceda, lembren que xa se poden anotar para esta festa, donde xa son casi que 300 as persoas anotadas, que vai a ser o día 23 deste mes de maio, sábado 23 de maio, na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. Ali atoparán música e un gran xantar popular para todos, unha xornada de confraternidade e, ademais, de música. As inscripcións son gratuitas, poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden facelo por teléfono, tan só chamando 981 68 60 68 polas mañáns, poden anotarse para a festa social da terceira idade. Lembren e tomen nota, será sábado 23 de maio. Agora falámoslles de un novo parque infantil no Piñeiro. Ao lado do local social do Piñeiro, xusto ao lado, o Concello habilitou un parque infantil con varias atraccións e un piso adecuado para este tipo de instalacións. Tamén sustituiu a madeira nunha parte do local para mantelo en perfectas condicións. Inversións todas elas que rozan os 60.000 euros. Nos estivemos ali no local social na xornada de onte e falamos co alcalde sobre esta instalación. Estamos aquí facendo unha visita a dúas actuacións que o que buscan é fundamentar a dinamización social. Por un lado, o mantemento do centro social, vimos agora que se está producindo aí actividade, pero tamén hai que pensar nos pequenos e nas pequenas, de aí que se impulsara este novo parque infantil. Un parque infantil que vai no marco de outras actuacións de mantemento e de rehabilitación que se están levando a cabo en distintos puntos do territorio municipal, en Meiraman, en Crobas, na Silva, en Cerceda, na zona do auditorio tamén se produciron, e despois hai que poñer en valor tamén esa obra de humanización no campo da feira, que é unha reforma integral dun dos principais espazos do noso Concello e que levará tamén aparellado unha cuberta para o parque infantil preexistente. Con que presuposto se manexa? Pois aproximadamente o que se gastou neste parque infantil son 29.000 euros e algo máis de 3.000 euros na rehabilitación do centro social. Ao final é unha zona que lle dá moitísima actividade á Baixa da Cerceda. A Baixa da Cerceda constitúe un núcleo por si mesmo e de aí esa atención da que se fai merecedora, e por eso estamos aquí celebrando esta mellora que sen dúbida estamos seguros que se vai aproveitar e ademais vais aproveitar por xente de todas as franxas de idade, o cal é moi importante. Aumentan as infraestructuras deste tipo que hai en todo o Concello e lo implica tamén un mantemento, non? Claro, o investimento doxe é gasto corrente de mañá. Vemos un caso claro, por exemplo, que a Escola Infantil Municipal, con esa ampliación que se produce, que é unha realidade xa visible a día de hoxe, o certo é que iso aparella tamén un novo contrato de xestión da mesma, que lóxicamente ten un maior custo, pero bueno, nós intentando aproveitar recursos co financiación que veña de outras administracións e tamén pois con ese pulo industrial que lóxicamente sempre ten un retorno fiscal, tratamos de máis ou menos ir levando todo da mellor maneira posible, de crecer é crecer sostiblemente. Hai unha idea na que eu fago fincapé en moitas ocasións, é que é importante que o Concello medre, estivemos cunhas grandes cifras de natalidade e medrando en poboación nos últimos anos tamén, pero o máis importante é que a xente de Cerceda viva ben, e para iso é fundamental que o crecemento e que o investimento sexa sostible a medio prazo. De aí que cando impulsamos investimentos o fagamos tamén sempre vendo cal vai ser o escenario con respecto ao mantemento, porque senón sería un crecemento insostible. Tratamos de que sexa sostible, que sexa equilibrado, eu creo que así o está sendo e que a xente o está aprazando. Cambiamos de tema, agora falámosles de axudas á natalidade, porque teñen todos aqueles que queiran a posibilidade de solicitar unha axuda, un pago único de 300 euros por fillo nacido por acollemento ou por adopción.
As solicitudes poden presentalas ata o 30 de novembro deste ano, Esta convocatoria destas axudas de 300 euros por fillo nacido afecta a todos aqueles que naceran entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano 2026. Nesa franxa de tempo, aqueles que estén no medio poderán solicitar esta axuda de 300 euros. Para elo, teñen que solicitalo pois no Concello de Cerceda, no rexistro, na planta baixa da Casa Consistorial, ou poden facelo tamén por a sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Tamén outra actividade ou outro acontecemento multitudinario que haberá no Concello de Cerceda este mes é a carreira de obstáculos Poseidón Reis. Será o 16 de maio e xa ten 800 inscritos. A Poseidón Reis de Cerceda, que celebra a súa quinta edición o sábado 16 de maio e que é unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia, xa ten apuntados prácticamente 800 deportistas. Un novo éxito da OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez. Decirlles que vai a ser como sempre nas inmediacións do Aquapar e tamén no propio Aquapar, e hai categorías élite, starter, popular ou parellas. As inscripcións poden facerse en ccnorte.com, aí poden anotarse, aínda estarían a tempo. É dicirlle que na Poseidón Reis virán os mellores deportistas nesta modalidade de España, pero tamén a nivel europeo, con atletas diferentes ou de diferentes países como Portugal, Venezuela, Colombia, Estonia, Bélxica, Dinamarca, Francia, Panamá, Chequia, Letonia, Polonia, Suiza, Italia, entre outros. Eses aí xa hai deportistas anotados entre eses 800. Máis temas. A ITV de Turismos se pode pasar esta semana aquí en Cerceda. Unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control vai a estar nos aparcamentos superiores do parque acuático e van a estar xa dende mañán ata o venres. Mañán, mércores, xoves e venres nos aparcamentos superiores do parque acuático. Estarán pola mañán de 9 a 1:30, pola tarde de 3:15 a 6. O servicio se presta en horario de mañán o último día, só pola mañán. Si queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Máis temas. Esta semana abriu o plazo para renovar praza ou para novas plazas da piscina climatizada de Cerceda para os cursiños de natación. Si queren renovar plaza para os cursiños de natación, mantendo o día e a hora, o prazo abriu onte vai a estar aberto ata o 15 deste mes de maio. E se o que quere é unha nova plaza ou cambiar de día e de hora, terían que esperar ata o 18 de maio e ata o 29. Do 18 ao 29 sería xa para novas plazas. E para logo inscribirse e formalizar a matrícula do rexistro, hai que facelo do día 1 o 30 de xuño. Do 1 ao 30 de xuño, xa no mes de xuño, no rexistro do Concello habría que formalizar a praza. Tamén poderían facelo a través da sede electrónica www.cerceda.org. Agora falámosles de obras que a DIF está facendo na estación de Cerceda, Meirama. Na estación de tren de Cerceda Meirama se están executando obras importantes con un presuposto de 6 millóns de euros. Actualmente é a única estación que está operativa no noso Concello, unha estación que ademais está demasiado deslocalizada do que é o centro e o núcleo urbano de Cerceda. Xa no 2023, o Concello de Cerceda, a través do alcalde Juan Manuel Rodríguez, trasladou á DIF unha comunicación oficial sinalando a través dun informe as múltiples deficiencias que presentaba esta infraestructura nesta estación de Cerceda Meirama. Dende o Concello de Cerceda se fixo unha senda de 300 metros ao longo de 300 metros de longo e 2 de ancho na zona da propia estación de Cerceda Meirama para favorecer a accesibilidade da súa contorna. Neste sintre se está traballando a bo ritmo por parte de Adif na mellora da accesibilidade nas estacións de Ordes, Cerceda Meirama e Uxes, que están integradas no eixo atlántico
A Coruña e Vigo. En concreto, na de Cerceda, mellorarán as prestacións e condicións en materia de interoperabilidade, seguridade, habilidade e accesibilidade e a reducción de barreiras arquitectónicas. En materia de accesibilidade, a DIF vai instalar, xa está prácticamente feito, 2 ascensores panorámicos na estación de Cerceda Meirama e as súas pasarelas de unión. Asimismo, actuará sobre andéns, pasos inferiores, rampas e escaleiras na estación, así como dotará de pavimentos antideslizantes e tamén se sustituirán barandillas e pasarrúas, e pasamáns, mellor dito. Outras actuacións consistirán na adaptación dos bordes de andéns das estacións e a execución de novos encaminamentos, ademais executarán novos cerramentos e se instalarán nova sinalémetrica e mobiliario. Actuacións que están tamén feitas e se están realizando en cubertas e en fachadas e tamén en información ao viaxeiro. Neste edificio, na estación de Cerceda Meirama, se van a efectuar reparacións en cubertas, fachadas e aceiras colindantes, así como do sistema de evacuación de aguas pluviais, a reparación das marquesinas e a pintura integral de tratamento antigrafitis. Asimismo, mellorarase o alumeado dos edificios da estación, os andéns, os pasos inferiores, as rampas, escaleiras e accesos e o aparcamento. En calquera caso, en Cerceda Meirama se construirá unha nova rampa para acceso ao andén de vehículos e máquinas de mantemento no aparcamento, con unha mellora da súa sinalización. Unha serie de obras que se están xa executando e que teñen un presuposto de Adif de 6 millóns de euros para a estación de Cerceda Meirama, que fora solicitada xa no 2023 polo Concello e que agora xa se están executando. Cambiando de tema, lembramos agora a limpeza de fincas. Teñen ata finais deste mes. O Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión de biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 deste mes de maio. Deben de deixar unha franxa de 50 metros limpa ao redor de solo urbano, de núcleo rural e urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques e de instalacións industriais ou depósitos de residuos. Decirlle que estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o seu medio natural. Falamos xa do tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán mércores e de que estaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con circulación de ventos do nordés. Así teremos néboas e baixas nas zonas do interior e ceus con intervalos de nubes e claros no resto. Pode haber chubascos máis probables canto máis ao norte e do oeste da comunidade. As temperaturas continuarán sin demasiados cambios, serán temperaturas baixas, especialmente as mínimas, e haberá un ascenso das máximas na mitade sur. Os ventos soprarán do nordés en xeral, frouxos con intervalos de moderados no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Egrís e na redacción en quen lles falou de Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.